Itinera leva moitos anos no ámbito da saúde mental. Cales foron os problemas máis graves que tratastedes e como vos enfrentastedes a eles? Estamos en Santiago de feito este ano cumplimos 20 anos da creación da entidade e hai moitísima xente en Santiago que incluso traballando en saúde mental non nos conoce. En España calcúlase que 400.000 persoas padecen esquizofrenia. Como afecta ás familias convivir con alguén que padece esta enfermidade? No momento en que unha persona de repente empeza a ter síntomas que se poden diagnosticar como esquizofrenia, rompelles toda a forma de funcionar na casa. Como xa dixestes, a esquizofrenia na maior parte de casos perdura para toda a vida. Pero hai algún caso no que a esquizofrenia non perdurase para toda a vida? Dani Martín, que incluso publicou un libro a este respecto, no que el fala de como por consumo de sustancias acabou tendo un brote psicótico, máis cedo aparecen os síntomas, é máis posible que se manteña máis ao largo do tempo, que sea crónico. Que medidas creen que deberían tomar as familias cun fillo ou filla esquizofrénico? Medidas... Non sei se medidas, porque o primeiro que teño que facer en cuanto pasa algo así é acudir aos servicios médicos. E iso suele ser complicado tamén, porque a nivel legal tú non podes ingresar a unha persona contra a súa voluntad. A esquizofrenia e a paranoia teñen moitos síntomas. Cales son os máis graves e por que ocorren? A ver, a esquizofrenia en sí pode ter diferentes tipos de síntomas. Uns que lle chaman os positivos, que imagino que mellor algo xa vistes desto, non? Que son sobre todo alucinacións, que pode dicir que escoitan voces, que vexan cousas, que, bueno, que para o resto de nós non están aí, obviamente. E poden ser o que lle chaman síntomas negativos, que de repente están como totalmente catatónicos, apáticos, que non reaccionan. A esquizofrenia e a paranoia pódese dar en todo tipo de idades. Cal é a idade na que máis persoas soen ter estas enfermidades e a que se debe que aparezcan a estas idades? Vale. Normalmente, un pouco o porcentaje máis alto suele aparecer quizás entre os 17 e os 20 anos. É unha edad como a edade de ruptura. Se existira algunha maneira de que forma se podería previr a esquizofrenia e a paranoia e que debemos facer se nos vemos ante unha persoa cun brote? Vale. Que podemos facer para previla? Sobre todo esta secundaria que está relacionada co consumo, pois basicamente non tomar drogas. Non habría outra maneira. A que está relacionada con eso. Polo que investigamos, a moitos doentes con esquizofrenia e paranoia costalles admitir que teñen esa enfermidade. Como se ven afectadas estas persoas pola forma na que ve a sociedade este padecemento e de que forma se consigue que acepten a súa doenza? Cal é a maior causa pola que as persoas mozas empecen a padecer problemas mentais e de que xeito poden as drogas influir nisto? A posibilidade de que empecen novas ahora mismo é moito máis alto polo consumo de drogas. Cando alguén ten amigos imaginarios, como se sabe se ten problemas mentais ou non? Se non afecta o resto das cousas e que ves que non hai moita afección do seu comportamento general no resto das cousas da vida diaria, quizás é un pouco a mellor maneira de ver que non ten outro problema maior.